En Lugo, ademais, recentemente, a semana pasada, padecemos a fase final desta violencia de xénero, que é un asasinato machista, da maneira máis horrorosa que pode existir, e ademais con presenza da filla da víctima, que tamén puido ser agredida. Estivemos vendo estes días como a familia se queixa de desatención ou de non coordinación, non actuación inmediata por parte dos distintos servizos públicos que teñen competencias na materia. Por este motivo, o BNG presenta unha batería de iniciativas no Concello de Lugo, no Parlamento Galego e no Congreso dos Deputados, encaminadas a saber se realmente existe esa coordinación entre institucións, se realmente neste caso se actuou coa premura, coa urxencia e coa delicadeza que merecen situacións deste calibre, non só coa propia familia, senón co seu entorno. Estamos falando de inmigrantes, estamos falando de persoas con poucos recursos, estamos falando, polo tanto, de situacións sociais que poden verse agravadas de cara ao futuro. Entón, como é moita a polémica suscitada, nos entendemos que é preciso ter os datos todos, ter a información toda, saber se realmente existen entidades, organismos, grupos específicos que teñan entre as súas obrigas a atención ás víctimas da violencia de xénero e aos seus familiares ou non. E, dende logo, entendemos que os servizos sociais, tanto do Concello como da Xunta, como a atención que se debe prestar desde os xuzgados e desde a propia comisaría da policía, deben ser específicas, únicas, e deben estar, lóxicamente, centradas en garantizar o benestar, o pouco benestar que se lle pode garantizar xa a quen vive estas dramáticas situacións.